Para a Asociación Down Pontevedra Xuntos, o 21 de marzo é un día de reivindicación. Hoxe celébrase o Día Mundial da Síndrome de Down. Pero non é un día só de reivindicación, sino que nos facemos os 365 días do ano, e o lema que nos acompaña este ano, que nos ven dado desde Down España, é reivindicar o dereito das persoas coa síndrome de Down a ter un traballo efectivo, un traballo real, e a que poida haber máis oportunidades laborais, tanto desde a empresa ordinaria como desde a administración pública. O colectivo quere poñer o foco na falta de oportunidades laborais. Destacan que só un 5% das persoas coa síndrome de Down traballa en contornas ordinarias. Por iso queren dar visibilidade á importancia da inclusión. Entón, este ano, igual que reivindicamos todas as áreas do traballo que facemos en toda a etapa vital da persoa, poñemos o foco nas oportunidades laborais coa necesidade de que as persoas poidan ter unha idade de xubilación para poder xubilarse e poder disfrutar igual que o resto de persoas desa etapa da vida. Xuntos sumas ademais a campaña Extra Capacitados posta en marcha polas entidades Down de toda España, unha iniciativa que busca chamar a atención sobre algunhas das barreiras ás que se enfrontan estas persoas na procura dun traballo. Tengo 32 años y vivo aquí en Pontevedra. Nuestra experiencia es que yo estoy trabajando de masajista en un centro de recuperación deportiva Torrado. Estaba trabajando para el campo de Vilarcía. Me fui porque me acabó el contrato. Queremos el 100% porque es importante que como dice el lema, que dice Down España, tri cromosomas, porque somos personas que nos conozcan los derechos al trabajo, al mundo laboral. Un camiño que non poden percorrer con éxito se non contan co apoio das administracións públicas. Facemos unha vez máis esa reivindicación para que cada vez máis as bases dirixidas ás persoas con discapacidade intelectual estean adaptadas e poida haber persoas dentro da administración pública contratadas contando cunha metodoloxía como a que levamos a cabo na entidade, que é a de emprego con apoio, prestar os apoios necesarios para que as persoas poidan desenvolver o seu traballo con eficacia e eficiencia nos postos de traballo. Unha das accións para conmemorar este día pode verse na Casa da Luz de Pontevedra. Representantes da Asociación e da Corporación Municipal colgaron unha lona da balconada do edificio.